Por supuesto que sí. Aqueles veciños que estean en Val do Dubra ou que sexan deste concello poden facelo porque esta unidade de ADOS, a Axencia de Doazón de Órganos e de Sangue de Galicia, pois está aquí hasta as 9 da tarde. Despois vamos a dar tamén o listado de localidades que hai ao longo da nosa comunidade para que todos aqueles que quedan a chegarse, repito, hasta 9 da noite, poidan facelo e poidan doar neste Día Mundial da Doazón de Sangue que é tan importante, vale? E xa vedes a nosa voluntaria que se chama Carmen, que lle van a facer agora o primeiro pinchazo para saber o nivel de hemoglobina que ten no sangue, decir, si ten ferro ou non, se pode doar ou se non, é inmediato o resultado e despois xa proceden a extracción. Estou con Catalina González, que é a médico desta unidade e que vai nos explicar agora, neste Día Mundial, repito, da doazón de sangue, cales son eses grupos sanguíneos que fan falla agora mesmo en Galicia. Hola, boa tarde. Que tal, Roberto? Pois agora mesmo o que necesitamos son, sobre todo, o grupo A negativo, A positivo e cero negativo, por ser o doante universal. En este tempo necesitamos moito, sobre todo, polo tema das vacacións, que a xente perde as rutinas. Claro, ela quere facer un chamamento porque chegan as vacacións, se cadra facemos viaxes, vamos a ir fora da casa e, polo tanto, perdemos esas rutinas de todos aqueles que están acostumados ao longo do ano de facer doazóns. E Galicia, a pesar disto, é unha comunidade que ten moita cultura de doazón. De feito, está entre as primeiras de España en número de doazóns, Catalina. Sí, é certo. Somos os galegos a cuarta comunidade autónoma que ten máis doazóns. É importante, sobre todo, facer un chamamento a xente nova, porque temos moito doante, sobre todo nun rango entre 60 e 65 anos, a partir dos 65 xa non é tan recomendable doar. Entón, é importante que a xente nova se anime. Claro que sí, facemos un chamamento para a xente nova, ten que doar. E tamén quero aproveitar para desmentir uns bulos que hai por aí, que din que aqueles que pasaron a COVID non poden doar, e que tamén aqueles que foron vacinados tampouco. Como é a historia, Catalina? Pois mira, a historia é a seguinte. Realmente a xente que pasa o COVID ten que esperar máis ou menos sobre uns 14 a 15 días. Co tema das vacinas, o tempo de espera son 72 horas. Xa che digo, non hai ningún estudo que ahora diga que o COVID transmítese polo sangue, entonces non habería problema. Moitas grazas, Catalina. Gracias a vostede. Moitas grazas tamén a Carmen por deixarme facerlle unha pregunta mentre lle están metendo agora mesmo a agulla. Que tal, Carmen? Moi ben. Vaya momento teño, de falar contigo. Moi ben, moi ben. Ides dúas veces o ano a doar sangre, por que o faz, Carmen? A ver, fago porque me parece que é correcto facelo, para axudar a que cando necesiten a sangre que a teñan aí, que non teñan que andar pedindo nin é iso, nada máis que por iso. Tes toda a razón do mundo, Carmen. Lembramos, hoxe Val do Dubra tas 9 da noite, pero a unidade de ADOS tamén está en Narón, en Ferrol, en Camariñas, Vigo, Guitiriz e Viana do Bolo, provincia de Ourense. Roberto, está aí Roberto? Roberto Vilar, o presentador. Estou aquí. Ou mellor dito, o super doador. O super doador, porque creo que hoxe é un superheroe que vas te quitar a camisa así e vas ensinar a camiseta. Teño a camiseta aquí que me daron hoxe pola mañá. Espera que che busco. Mira. Hoxe pola mañá que estuven aí en San Caetano, Santiago, que estaba outra unidade, me daron esta camiseta magnífica que pon doa, únenos o sangue. Aí está. Mira que maravilla, eh? Hai que animarse todo o mundo a doar sangue, que fai moita falta, que xa digo que salva vidas. Cada vez que doamos, ca nosa doazón podemos salvar 3 vidas. E estamos todos nesto. Gracias, Antón.